El daño cerebral adquirido es una de las discapacidades más habituales en la vida adulta. Las secuelas son a menudo invisibles y las personas que tienen daño cerebral se encuentran con múltiples barreras en diferentes ámbitos, desde el urbanístico hasta el ocio, en fin, de todo, cualquier cosa que os podáis imaginar, que difícilmente podrían ir salvando sin el respaldo de las asociaciones. Las diferentes entidades que conforman la Federación Galega de Daño Cerebral se han unido para impulsar la red de ciudadanía activa. Para hablar del objetivo de esta red, el porqué del nacimiento de esa red, tenemos a Carla Miranda, que es trabajadora social de Fegadace. Benvida, Carla. Hola, moitas gracias. Y contamos también con Monse Terceiro, miembro de la red, y de Sarela, y Juan Martínez, miembro tamén desta red, e de Sarela. Benvidos os dous tamén. Hola, que tal? Hola, bos días. Que, por certo, vides de ter un encontro esta semana en Santiago coas diferentes asociacións que forman parte de Fegadace. Como foi ese encontro? Satisfactorio? Bueno, foi un encontro moi produtivo, xuntámonos as asociacións, en total éramos sobre 15 persoas, máis a parte viñan terapeutas e todo, bueno, foi moi produtiva, no que falamos bastantes problemas que temos de accesos eso, bueno. Claro, trátase un pouquiño de compartir necesidades, de tamén darvos apoio conxunto, non? Ver que en cada cidade, neste caso, pois que necesidades hai que seguramente sexan comuns, non? Sí, a verdad que nos é unha necesidade moi grande agruparse, porque cando che pasa isto quedas moi desamparado, te sintes solo, entonces o haber o movimento asociativo compartes as mesmas necesidades e entonces esta maneira de nos xuntarnos pois para non lograr cousas que individualmente non seríamos capaces. Gracias ás asociacións pois podemos ir logrando cousiñas. Carla, en que momento decide Fegadace impulsar esta rede? No momento no que Fegadace se une ao que o proxecto Rumbo, que ten como obxectivo xeral promover a autonomía das persoas con discapacidade en xeral, porque neste proxecto acóllense diferentes entidades do terceiro sector do sector da discapacidade. Fegadace, no seu caso, co dano cerebral, decidimos, por promover a rede de ciudadanía activa co obxectivo de promover a autodeterminación, a vida independente pois das persoas con dano cerebral que formaban as nosas asociacións. Persoas con dano cerebral adquirido en Galicia agora mesmo, cantas serían? Máis de 36.000 persoas. Por que non existe unha cifra concreta igual que pode haber de, non temos un código diagnóstico polo momento, entón non é posible cuantificar a cifra de persoas máis alá que estimacións ou enquisas estudos que se fixeron. No 2012 determinouse que a cifra rondaba as 36.000 persoas, pero que sabemos que cada ano aumenta esa cifra entre 7.000 e 8.000 casos. Unha mostra de invisibilidade, tamén tendo en conta o que mencionábamos antes, que o dano cerebral adquirido unha das discapacidades non máis comuns entre as persoas adultas. Sí, está claro, non poder decir exactamente dende hai 10 anos ou máis a cifra total e absoluta, é discriminatorio, porque non podemos facer as campañas como debería. O dano cerebral pode xurdir en calquera momento da vida por diferentes causas. Vou vos preguntar a cada un de vos como foi o vosso caso. No teu caso, Monse, como foi, sobre todo, esos momentos posteriores con que te atopaches? Bueno, pois mira, eu tuve un derrame cerebral aos 38 anos e de repente, e con criando 2 fillos, entonces de repente ves que sales dun hospital perdidísimo. Físicamente recuperei ben, tuven que operarme meses despois, pero a min quedoume afectada a parte cognitiva, e a parte cognitiva conleva de que no día a día pois non comprendes ben o que estás lendo, non escribes ben, problemas de atención, problemas de memoria. Entonces os primeiros meses, e además criando 2 fillos, paso a depender de meus pais. E despois xuntaste con ter que facer a rehabilitación, tramitar incapacidade, tramitar discapacidade con administracións distintas. Entonces, ao final é un muro moi grande, te sintes moi perdido. Entonces... Claro, porque
entre a burocracia, os trámites, quizáis falta de respaldo, non? De atopar un lugar onde máis ou menos che guíen. Isto é unha sensación abrumadora. Sí, é abrumadora. E a nosa sorte, a miña salvación foi atopar con Sarela, porque senón, porque ademais necesitamos moito tipo de terapias, xa non psicolóxica, que para min é a principal e a primeira que xa deberíamos de ter desde que sales do hospital, porque é moi difícil entender que che pasa isto con 38 anos, se levas unha vida sana, como me pasou isto a min, tratar eso e despois prepararte para operarte e despois encima pois ter que facer unha rehabilitación neuropsicolóxica, necesitas a veces logopedas, necesitas, e eso todo a través da Seguridade Social venche con meses de diferencia donde ti non vas rehabilitando todo xunto. Por iso para nós tamén é moi necesario unha rehabilitación unificada. Compartes esta sensación, Juan, de sentirte perdido? No teu caso, como foi? No meu caso, a ver, non vou dicir que foi peor, vale? Porque eu fai moitos anos que me pasou, xa fai 20 e pico anos eu tuve un aneurisma, entonces eu tuve que volver a empezar de novo a vida, pero de novo de todo. Eu tuve unha mala suerte, reaprendelo todo, reaprender todo, tuve que volver a aprender a andar, todo. A miña muller nese momento estaba embarazada, bueno, foi todo un caos. Eu non tuve unha suerte de ter a Sarela, porque daquela non sei se existía aínda, entonces foi unha lucha moi difícil de entender, tanto por mí, por a miña parte, eu sou unha persona moi sufridora, non teño problema, aguanto, pero como lle explicas á familia? Quen se preocupa da familia? Porque sempre nos preocupamos, como está el? E os familiares realmente pasan moi mal, porque como lle explicas a ti que che están falando dunha cousa e ti lle falas de outra totalmente distinta? Pois eso, hasta que che explica un profesional, un psicólogo, pero xente que sepa de que vai isto. Entonces eu cando descubrín Sarela fai 4 anos ou 5, pois diste, pois pasaron moitos anos, pois realmente eu foi cando empecé a entender a miña realidade. E a familia entendeu, pois isto facía por isto outro. Ti vesme e dis, este chaval ou esta persona está ben, pero realmente eu non entendo as cousas, doulle moitas voltas e despois terqueas moito, a parte frontal afétache, e agora poñome a pensar moitas veces, poñome a pensar fai 20 anos, como que malo pasei, e que fácil era se estes profesionales e asociacións que realmente che axuden. Por iso que eu estou involucrado con isto, pero para min é unha axuda, non lle desexo a nadie que pase o mal que eu pasei eu, xa por tema da enfermedad, por o mal que pasa a familia, pero depois esa axuda é que che posiciona na vida. Diste, pois eu podo facer o mismo que calquera, pero a outro ritmo. Porque eu entendo. Contar con ferramentas e entendelo, non? É que é fundamental para afrontar calquera situación da vida. Carla, non é a primeira vez que dende Fegace poñedes isto sobre a mesa, que os servizos públicos non cubren as necesidades, non garanten unha asistencia necesaria en moitos ámbitos. Falamos de, o mencionaba Monse, rehabilitación, acompañamento psicolóxico, tamén as familias, non? Sí, son, eles así o mencionan, son un apoio, un pilar fundamental para as persoas con dano cerebral. Todos coñecemos a unha persoa que ten dano cerebral, porque é a realidade, todos coñecemos a alguén, e todos sabemos que as familias se volcan no seu cuidado, na súa atención, nais que volven a cuidar dos seus fillos que son maiores de idade, fillos que empezan a cuidar dos seus pais, parellas que toman o rol de persoa cuidadora, pois cambian os roles familiares, as expectativas, os plans de vida, todo se modifica. O que din eles, con apoio de profesionais, todo se pode levar un pouco mellor. Claro, pero falamos de asociacións, chegades a todo, porque os recursos tamén son limitados dende as asociacións. No, as asociacións chegan a donde dan. As asociacións están nas cidades, nas grandes cidades galegas, teñen servicio de transporte, hai moitas familias que se desplazan, pero as zonas rurales están en Galicia, unha comunidade tan dispersa e tan rural, hai moitas familias no rural que están abandonadas. Mencionabades algunhas desas consecuencias do dano cerebral a nivel cognitivo, de comprender a situación, as cousas, pero despois hai barreiras dende o momento en que saídes da vosa casa. No día a día van surxindo moitísimas, e iso ao final conleva con unha fatiga mental moi grande. Poño un exemplo, a semana pasada, cita no hospital, sacas un ticket a ti o que che poñen na pantalla,
letras e números mezclados cunha sala, con outro número. Pero ti tes que ler eso varias veces antes de entender os números e as letras. Volveche a pitar, entonces xa chegas tarde, entonces volveche a pitar a pantalla de que, un exemplo, o tique do hora, outro día. Estrés nunha situación cotiá. Cotiá, que se debería de dar feito sola, pero é que hai veces que sola che supón pois, un estrés porque non das comprendido de todo, entón podían poñer un poquinho máis sencilliño. O tique do hora, o mismo. Para nós, eso, un caixeiro automático a mí me supón pois ter que, bueno, se cadra ir 2 ou 3 veces. Unha rotonda, ti les un cartel, pero a veces hai que darlle un par de voltas hasta que acabas de entender a salida dereita, a salida a tal cidade. Entonces eso, pois ao largo do día, supón Un desgaste. unha fatiga mental moi grande. Ao final, o día a día pódese vivir con normalidade tendo en conta estas múltiples barreiras. Juan, ti engadirías algunha ás que comentou Monse? Que a veces non che queda máis remedio que afrontar. Eu doume conta de que cando me pasou isto, dicen, este mundo non ten nada que ver, porque dificultades de accesos, dificultades de... Porque ao mellor eu físicamente ahora non me ves nada, pero hai xente que ten que levar unha perna a rastro, vai un pouco mal, entonces ves moitas dificultades, accesos aos autobuses, non sei, encontras moitas cousas. Claro, está a parte tamén de consecuencias físicas que algunhas persoas teñen, aí xa non son as barreiras urbanísticas, pero incluso o transporte, que é un servizo básico, ou, eu pregúntome, ocio, por exemplo? O ocio xa casi é inaccesible, porque está pensado o ocio para a xente que está moi desperta, moi aberta. Nos, a veces, para entender unha cousa, costanos moito traballo. E a que ocio podemos acceder? Podemos facer rutas que organizamos nós, andando, pero témolas que estudiar nós, non che facilita, non che dan... imagínate, pois poñen unha ruta por aquí en Santiago e non hai nada que para nós, a non ser que organice a federación ou a asociación, que nos facilite nada, o que decíamos, un color, pois vos levades o color verde dirixidevos a tal sitio e hai unha persona específica ou un grupo de xente que nos explica, pois vos ides por este camiño, vos tenes que facer isto. Entonces, a veces... Por exemplo, no ámbito cultural, unha exposición con panéis que se poden adaptar, están adaptadas, por exemplo? Mira, a miña experiencia, por exemplo, é que, bueno, hai museos, sucedeume fai pouco en Madrid, que días antes sí que entras na página web e si tes accesibilidade cognitiva e te podes descargar a guía con lectura fácil. E cando cheguei ao museo, pois directamente o que tes xa unha persona que che dá o libro con lectura fácil, pero eso pasa nun museo puntual, pero se queres ir a máis museos é moi difícil. Onte nas redes salían moitos casos do que nos encontramos todos no día a día e salía un caso en concreto que era tamén o do cine. Para nós ir ao cine non hai sesións adaptadas, un volumen altísimo, despois non hai os descansos que a veces sí que necesitaríamos. Había un concello en concreto que facilitaba unhas mochilas vibradoras para as persoas que teñen pérdidas auditivas ou que son sordas, que poidan sentir a música pois de outra forma, ¿no? Bueno, foi como unha aposta en común de boas prácticas que se estaban levando, saliron durante o encontro, saliron así necesidades e boas prácticas que se estaban levando. Claro, pero falar de boas prácticas implica, en certo modo, asumir que algo excepcional, non normalizado. Exacto. Non inclusivo. Claro. Sí. A realidade que se atopan é que o seu día a día non é inclusivo, non é accesible, e de vez en cando atopamos que alguén o fixo ben. Pois tomamos nota e aquí faise, é posible, porque non o facemos nos outros sitios? E o traballo neste caso de FEGADACE, convertir todo iso, non sei, traslado de algún xeito ás administracións, facer campaña tamén no ámbito político. Sí, ahora mismo ca rede a figura de FEGADACE é de dinamizadora da rede, pero o noso obxectivo é que sexan eles os protagonistas da rede, que acaben xestionando a eles mesmos, elas mesmas. E que reacción normalmente vos atopades cando trasladades estas necesidades? Ou, mellor dito, máis aló da reacción, convírtense en feitos? Nun primeiro momento abren as portas, hai xente que o comprende, pero bueno, os pasos hai que dalos pouco a pouco. Comentaban onte as compañeras de Lugo que no cine comentaran a necesidade de facer unha sesión adaptada, como decía Monse,
pero claro, a sesión era un mércores ás 11 da mañán. Eso non é accesible. Eso é unha actividade que está programada para que vayan persoas con discapacidade. Pero eu, se quero ir, imagínate, que a miña parella que ten discapacidade ou dano cerebral, a sesión do xoves ás 12 da noite, non podo. Non é inclusiva. Carla, Monse, Juan, graciñas por acompañarnos, por falarnos desta realidade invisible, que realmente estamos ante unha situación discriminatoria e excluinte, e agardamos que a través desta rede de cidadanía activa as cousas vayan por fin mellorando e, bueno, que todo o que implica a vida, o ocio, a cultura, o transporte, a sanidade, bueno, pois sexa para todos igual de posible. Graciñas. Gracias a vos. Gracias a vos.